pero en particular quero destacar entre as luces desta octava legislatura o papel xogado polo Bloque Nacionalista Galego, un papel enormemente relevante, como sempre, pero posto aínda máis en evidencia nun contexto sen maiorías absolutas. O Bloque Nacionalista Galego tivo un papel decisivo para que houbese unha mellora no trato a Galiza nos últimos orzamentos xerais do Estado. Foi o Bloque Nacionalista Galego o que fixou como listón para os sucesivos orzamentos xerais do Estado en Galiza, cos investimentos en infraestructuras tiñan que superar o 8% do total. Foi o Bloque Nacionalista Galego quen estableceu o mínimo de que nos últimos orzamentos xerais do Estado por o ano 2008 a cifra absoluta tiña que superar os 2.000 millóns de euros de investimento en Galiza, e o Bloque Nacionalista Galego, ademais, vía emendas nos 3 últimos exercicios, conseguiu mellorar as previsións iniciais en máis de 200 millóns de euros. Como foi tamén enormemente relevante o papel do Bloque Nacionalista Galego para desbloquear un importante paquete de transferencias pendientes a Galiza. Pero, en particular, pensamos que esta legislatura tamén se caracterizou polo fracaso da aposta do actual goberno por unha, na súa terminoloxía, España plural. Frente ao impulso reformista neste eido que caracterizou o comezo da legislatura, ao final este impulso reformista acabou diluíndose, acabou poñéndose en evidencia a indefinición do modelo, acabou poñéndose en evidencia a incapacidade do actual partido no goberno en articular un proxecto alternativo que representa a España uniforme do Partido Popular, acabou mesmo poñéndose en evidencia a incapacidade do actual partido do goberno á hora de resistir a presión neste campo do Partido Popular. Até o extremo que observamos nos últimos tempos un recue preocupante nas actitudes do Partido Socialista, un recue centralizador que lle leva mesmo agora a manifestar unha clara obsesión por decretar o peche do proceso de desenvolvemento autonómico.